Estou pintando e pensando, e dicía, a vos non vos pasa que pensades cousas que son moi incómodas de pensar e que diste, isto xa non se lle pode contar a nadie porque se a xente sabe que me pasa isto pola cabeza? Pois a min pásame bastante. Eu teño así amizades coas que podo abrir a boca e dicir, mira, pensei isto, que pode parecer unha barbaridade, e non me xulgan. É importante ter ese tipo de amizades. Pero resulta que eu non falei nada públicamente, a pesar de que sempre falo de todo, nas redes sobre o tema de Palestina e Israel. E había algo aí en todos estes movimentos que a mí non me gustaba, non me cadraba, non? Eu sempre digo, sei moi pouco de xeopolítica, daquela preciso que me expliquen moi ben as cousas para dalas entendido. Pero, cas últimos acontecementos, xa todo me foi cadrando. Fun moi, todo este tempo, non fun a ningunha concentración, ni nada do estilo, porque non... A min había algo aí que non me cadraba. E resulta que hoxe poñome aí a ver as noticias, porque sí que me vou informando, non, sobre disto. E vexo a idea esta, bueno, esta cousa de que Trump, bueno, non sei que fixo aí, eu non entendo nada disto, que lle dixo a Hamas que se liberaba non sei cantos recéns, bueno, unha especie de acordo de paz, non? Pero claro, diste, hostia, Trump, tío, sabes? Non sei, a paz de Trump non, parece que non me gusta. E daquela puxen así a pensar, así mentras pintaba, e dixo eu, pero se agora Trump consigue que isto pare, e xa vin que hai unha cousa que se chama así, non sei que de paz, daquele é o presidente, dixo, bueno, xa estamos ben, porque agora o presidente de non sei que de paz vai ser Trump. Non me gusta nada. Non poderíamos dicir que en realidade todas estas movilizacións responden un pouco a esa microfísica do poder da que eu tanto repasei e tanto me fascina, non? Reparar en como caemos, non? En que aquilo que se normaliza e que é o que está ben visto, e subímonos ao carro sen cuestionar. E claro, cheguei a unha conclusión. Agora ao mellor, poñamos que isto vai adiante, pois alegrarémonos, porque parará o conflicto armado. Pero, quen ganou? Pois eu digo que, como sempre, Micho, non me tires isto, como sempre, ganou o poder. Ese territorio, non? É un territorio que históricamente é moi interesante. Pois eu non sei moito de xeopolítica porque ademais aprender creo que require irte moito á historia e comprender moitas cousas, non? Pero o territorio é moi interesante. E sabemos que a Estados Unidos sempre lle interesou ese territorio. E daquela este conflicto, que en principio diste, vale, moi ben, xudeus, palestinos, o de sempre. Eu creo que sempre é un conflicto no Mediterráneo sempre é interesante para o poder, por aí, por temas de comercio. E non é que agora poderíamos dicir que gana o poder, logo gana Israel, máis que nada polas súas alianzas con Estados Unidos. Pregunto, que eu non o sei. Pero a miña cabeza só me permite atar esa idea de que ao final todo este movimento non tan performativo, que me gusta a mí moito usar esa palabra, tanta movilización, tanto así, que eu non paraba de preguntarme
que efecto pode ter, non? A nivel mundial, que ti vayas á praza da túa vila, da túa cidade. Non poderíamos dicir que efectivamente consíguese o que se quere, dicir que pare o conflito armado, pero en temas de xeopolítica e de macroeconomía conseguimos de algún xeito o contrario do que se quere? Pregunto. É dicir que ese país ao que tanto miramos, que é Estados Unidos, tome o control sobre un territorio que é interesante por temas comerciais, logo económicos, sí? Tamén por temas estratéxicos, non? Para outras guerras. E que iso sí que dá como un alivio inmediato de, bueno, vai parar o conflicto. Eu tamén me poño contenta, non? Se deixa de morrer xente. Pero non nos leva un pouco ao punto de saída, onde o territorio sigue, non sei, pendente de algo, de algún acordo diplomático onde a poboación termine por ganar. A min pareceme que a poboación unha vez máis perde. E ás veces pregúntome que podemos facer, que podemos nós facer para mudar iso. Moito non o sei, pero sí que creo que temos que reparar sempre no pequeno, nas pequenas accións, porque, eu digo sempre, os que ven os meus vídeos estades fartos de oírmo, a túa acción individual pode responder a unha dinámica estructural, non? Que é a do poder. Para min ese é o grande problema e o grande dilema. Como podemos facelo? Ás veces, como di miña nai, queremos coller o ceo cos pés e ainda non lle chegamos coas mans. E despois teño un pensamento, vou non soltar aquí, como se me queredes denunciar a conta, dame igual. Que a nós, precisamente ás veces, emocionalmente, vivímolo desde o pequeno, non? Morre xente, e claro, isto parecenos terrible, e é terrible. Pero, ao poder, en termos así máis, pois eso, de xeopolítica, de macroeconomía, uns poucos millóns de persoas non lle importamos, sabes? Así como cando decimos nunha empresa, digo, é un número, é un número. Para o poder tamén somos un número. A veces é moi duro dicilo así, non? Pero hai mortes en guerras, en conflictos, que son un mal necesario para o poder. E eu que me dera poder atar na miña cabeza, non? Unha posible solución a iso. Pero non podo. Non podo. E a veces teño a sensación, eu creo moito neso que chamo eu non, que se chama así, que é a resistencia pasiva, non? Daquela, se nos teus actos pequenos estás seguindo dinámicas que son estructurais e benefician ao poder, convertir os teus actos pequenos a veces en inquietude. Que queremos conseguir? Por exemplo, queremos decrecer, non? E antes de decrecer hai que parar. É un pouco para todo, non? Ás veces non actuar é en sí un acto moi poderoso. E se todo o podemos medir desde o máis achegado a nós, non? Desde, pois, esas cousas que a veces comento eu, non? Cando alguén te exclúe, cando alguén
quédate quieta, quédate quieta. E non sei ata que punto, cando empeza a haber este tipo de movimentos, non? Moi espectaculares, que de repente dá a sensación que teñen moito apoio, e a min, as cousas que teñen moito apoio sempre digo, isto a alguén lle interesa. Isto a alguén lle interesa porque cando apoian tanto, sabes? O poder nunca apoia o que lle importa ao cidadán da pé, non? O poder é poder desde unha dinámica de poder con nós, algo así. E pregúntome, non? Porque eu estive moi calada e moi quieta, non participei de nada disto, pensando moito, observando, non? Cuestionándome moitísimo, dicir, que, por exemplo, non? Dicía eu, que efecto transformador ten que eu agora me una a todo este movimento, non? E vai a unha marcha, a unha concentración, e non cheguei á conclusión de cal sería o efecto transformador, non? De unirme a iso. E daquela quedei quieta. Non é tanto que estaba contra diso, pero estaba todo o tempo cuestionándome, non sei, cal era o efecto transformador. E non dei con el. E hoxe estou pensando nesta idea de que de repente sexa Trump a persoa que ten na súa man parar o conflito. Non sei. É que parece que, ademais, efectivamente, o tipo ten poder, o país ten poder, home, Estados Unidos non vai ter poder. Pero é que, de repente, estamos aquí como á espera de que Trump gane. Por dicilo así, en 3 palabras que o resuman ben. Non sei nada que pensar. Sinceramente, non sei que pensar disto. Puxenme a pintar para pensar, porque hai unha emoción. Eu pinto desde a emoción. Pinto desde... Non é que teño unha idea na cabeza e digo, vou facer isto, e na miña cabeza xa sei como vai quedar, non? Senón que comezo a pensar, si que teño como un bosquexo mental, e despois, sobre da marcha, é como se a pintura me fose revelando o que hai dentro de min. E a carraxe é unha das emocións que máis me convida a pintar. E con todo isto, sí que teño aí como unha carraxe e puxenme a pintar. E vou seguir pintando, e vou seguir pensando, e vou subir este vídeo, ainda que sexa moi incorrecto, non? O que dixo nel. Porque, efectivamente, creo que está ben cuestionarnos todo, cuestionarnos ata o que xa nos cuestionamos unha vez, cuestionarnos as cousas cas que estamos de acordo, non? Pois cuestionar, se imos por bo camiño, se é así que o queremos facer. É o de sempre. A quen lle vai ben iso, a quen non lle vai ben iso, que imos conseguir. Estou pintando unha cousa que tampouco sei onde me vai levar, pero pareceme bastante bonito. Estou con este conto, que é moi na liña do meu estilo. É isto que estou pensando sen saber moito que pensar.